Sí, pero independentemente de que este concertado ou non, o pabellón ten que estar aberto e hai un traballador do Concello que está ali. Pero, Si hai unha hora concertada, imaginemos unha reserva da pista para as 9 da noite, pero resulta que o traballador que está ali ás 7 da tarde sobre un percance médico e se ten que ir por urxencias, claro, o pabellón pechase e non mellor non temos como maniobrar nese momento para tirar do bolsa de emprego e que alguén sustitúa legalmente a esa persoa. Pero xa non se trata da bolsa de emprego, trátase de que podense chamar a ese usuario para dicirle, mira, non podemos abrir o pabellón, non viñades, porque si pasa, non, estou de acordo, si pasa 3 ou 4 horas antes, sí, pero se o mellor a reserva é, imagínese, ás 9 da noite e o traballador marcha por urxencias ás 8 e cuarto da tarde e que o mellor o que se entera o primeiro de noite son ás 9 da noite, é imposible xa maniobrar, quero dicir. E eu sei que pasou eso nunha ocasión, polo menos, pero bueno, a veces que non son percances e evidentemente pídese desculpas a esas persoas e outras veces, afortunadamente temos traballadores que colaboran e fan un favor e van a abrir eso. Pero bueno, só quería aclarar esa pregunta. Pero como isto? Nada, decir que referente ao que dixo o Partido Socialista sobre o Concilio, non sei, pero creo que hai máis nais, a nosa cosa nos tiñeron máis nais, a para que os servicios sociais do Concello para si se podía fazer o servicio de madrugadores. Comigo, non. Cos servicios sociais do Concello sí que... Eu non teño coñecemento, se van decir a vostede, non vin aquí a que me teñen que decir, a mí non o dixo nadie, non o pideu nadie, solamente unha familia a semana pasada. Pois desde fai varios meses que xa lo reclamaron aos servicios sociais do Concello. Pois preguntarei de mañá aos servicios sociais do Concello, a ver que familias son, e teño un contacto con eles. Vale. Mira, tiña un robo que me gustaría que debatéramos, que se poden debater os robos, sen un órgano municipal, que era sobre cambiar o regulamento orgánico municipal. Quería eliminar uns puntos e engadir outros. Bueno, quería eliminar o punto número 5, donde di un concelleiro, porque xa estuve informarme que podes quitar, que se un concelleiro de regulación, que non ten sentido que se chame grupo mixto, un salón de plenos cando hai 11 concelleiros, iso podese cambiar. Tamén engadir outro que sería crear unha xunta de portavoz, que creo que é moi necesaria neste concello, non ten que ser remunerada. Bueno, a miña teima, que quero que sexan os plenos mensuais, bueno, creo que é máis xente, e poder a inclusión da participación telemática por causas justificadas no salón de plenos. Hai xa concellos que este sistema se pode utilizar por causas justificadas e non nos temos que ir a moi longe da comarca, porque xa o Concello de Ribeira xa mesmo se pode e en outros máis. Sorpréndeme o de que os plenos sean mensuais. Sabe por qué? Porque cando eu tomei posesión da alcaldía celebrei o pleno de organización, no que se dispuxo que os plenos serían bimensuais, os que votou a favor. Non dixo nada. Si, ainda outro vostede chascarrillo que dixo, xa sei que vostede ten a teima de que quere os plenos mensuais. Bien, pero vostede votou a favor de que foran bimensuais. Votei a favor porque... E iso está no acta dun pleno. Vostede puxo os plenos os xoves. Pero usted podía haber dito que estou a favor dunha cousa... Pero que xo dixen. Xa dixen que vostede tuvo o chascarrillo, que me dixo. Vostede a mí dixo o chascarrillo, xa sei que vostede quere que os plenos sexan mensuais. Pero considero que sexan bimensuais. Si que o dixo. Podían ser trimestrais, incluso. Sí, sí. Pero bueno, a min, quero dicir, visto a población que temos, o nivel de asuntos que hai, trimestral pareceríame quizáis demasiado injusto ca oposición para levar a labor de control que lles pertence, pero mensuais creo que sería un pouco, aparte de vacíos de contido para os traballadores, é unha carga continua ter que estar convocando plenos cada 3 semanas e eu podo dicir a secretaria, implica unha pérdida de tempo de traballo descomunal en ese sentido. Sobre o tema do telemático, descoñezo se se pode facer ou non, pero iso xa é máis... Podemos estudar, quero dicir, a mí non me... Facer unha proposta dos cambios que se queren acometer, podes estudar. Hai varias cousas que se poderían mellorar. Sobre o tema de votar telemáticamente, si votamos telemáticamente e non vimos aquí, vamos cobrar o pleno igual.
O tema é ese, porque entonces non me digan nada. Claro, hai que estudiar todas esas cuestiones. Pero tampouco que estés telemáticamente votando, que esas Non se trata... nunha pantalla. Vamos a ver, é unha cuestión que ten que ser regulada no RON e non se adoita, inda que a regulación que acorde o propio pleno que decide libre, pero os exemplos que eu vin é para casos moi justificados. Por exemplo, que alguén este hospitalizado, se lle impide, quero decir, o espírito dos plenos é que sean presenciais, é que poida estar a cidadanía asistindo en directo, en unidade de actos, é dicir, ese é o espírito da sesión plenaria, non que cada concelleiro este na súa casa e se teña unha reunión telemática, salvo cando foi a etapa COVID, porque era un tema de emerxencia sanitaria. Entón, o normal é que nesa regulación se saen supostos moi concretos, como pode ser unha hospitalización ou unha circunstancia que lle impide poder asistir, pero tamén hai que garantizar que poida participar na vida política mentre está en esa situación. Pero algo que hai que facer unha proposta e estudar as diferentes posibilidades, e aí tamén se debería estudar se eso debe ser remunerado ou non. Claro, hai que estudiar todas esas cuestións. Quer dicir, é unha cuestión que se pode estudar e se pode aprobar sen problema. Se vive de estudiar. O RON municipal de Lousame xa ten bastante tempo, creo se recordar do 2007. Entón, bueno, pois, claro, noutra etapa podeselle facer unha actualización. E claro, se poden mellorar moitas cousas e cambiar. Non me nego, o de estudar a asistencia telemática, o pleno, o pleno sí, os plenos van seguir sendo bimensuais, pero xa por un tema de organización interna do Concello, porque senón colapsamos, sobre todo o traballo da secretaria. Ora, estudar a asistencia telemática, entendo que en casos moi justificados por tema médico e demais, como excepcional, non estaría, por lo menos, valoralo e ver o que se pode facer. Vale, mira, queríamos preguntar se ao final se vai firmar un convenio con a Noia Fútbol Club polo tema dos focos. Todo xunto, por favor. Sobre a xunta de concellos delegados, non temos ninguna acta desas xuntanzas, queríamos saber quen toma a copia das actas. Queríamos saber se é un funcionario ou é un concelleiro do grupo popular, porque ten acude a esas sesións. E se nos irán dar unha copia de alguna acta desas, porque desde que eu estou aquí sentado non vi ningún adiante. Despois queríamos saber, parece unha persoa que traballaba aquí, facía limpeza aquí en varios locais no Concello, queríamos saber que vai pasar con ese servizo, que empresa vai coller, que vai acontecer, se xa ten mirado algo, o que vai suceder con iso. Si se vai licitar un servicio de limpeza para todos os sitios do Concello, queríamos saber o que se vai facer. Despois chegaronnos uns vídeos da depuradora da Aldea Grande, non podía comprobar se estaba solucionado, non sei se xa está solucionado, que estaba dicindo todo por fora. Non sei se te informaron, non. Despois queria preguntar a Silvia, a señora Foco, si tuveron comunicación o Concello, o Colexio para facer as coleccionadas de Castro pola campaña de redes ou así. Mismo hoxe me puxo en contacto coa directora insistindo unha vez máis se queren colaborar co Concello na campaña de Fernández de Castro. Dixenlle que o que necesiten, que se poñan en contacto con nós, que lle acercamos o que sea necesario, o material que sea necesario, e que decidan eles o que facer cos rapaces, se unha foto grupal, se unha foto por clases, o que eles queiran. A nos gustaríanos que o Colexio colaborar, lógicamente. A que fixo a chamada? Non foi unha chamada, foi un WhatsApp, foi pola mañá, non sei se eran as 11, as 12, non sei ahora mismo. Despois sorprendeu-nos outro día, pois non claramente, o dossier de Fernández de Castro, cando vimos ali as fotos, por exemplo, do día do acto de Furime, que só sería Partido Popular. Nas fotos non hai ninguna foto que sexa dos concelleiros. Que fotos? No dossier que se presenta, pois non sale... Unha foto desta sesión plenaria.
tiña que salir a foto aí dos concelleiros dos concelleiros, os 11 concelleiros en Fuime, e sale nada máis que a foto dos concelleiros do Partido Popular. Pero onde sale esa foto? No dossier? O dossier. O dossier non o fixo este goberno, fixaron os técnicos de cultura. Creo que se é unha cousa unánime, pois que teñemos que seguir todos, pero vostedes teñen a capacidade para mirar iso. E no noso grupo consideramos que esa foto grupal tiña que ser de toda a corporación. Non recordo ver as fotos, mirarei mañá. Bueno, xa tería como serían as axudas e misións de festa, pois se puxeron en contacto algunhas con nós, pero xa comentou vostede antes. Quería saber a postura que ten o Concello sobre o Parque Eólico Albo, si se falou ca veciñanza afectada, cos Montes de Montes, etc., que estaban afectados. Despois, bueno, que hai algúns contenedores por Concello, que hai bastantes queixas dos vecinos porque non teñen a limpeza adecuada por parte da mancomunidade, era por se podía poñer unha queixa formal para que os limparan, e se podían repoñer, por exemplo, o contenedor de Marrasín, por o contenedor de Marrasín, como sabredes, rompeuse no mes de decembro, creo, no propio Nadal, e a xente foi acumulando ali as cousas, pois eu quería retiralas, quitaron o colector, pero non volveron a traer outro para o sitio do orgánico. Entón, tamén se nos queixan os vecinos que si podían volver a poñer o colector do orgánico, porque están pagando o recibo, e dixendo totalmente se volvésemos o recibo do lixo, quitamos o colector. Entón, si se podía volver a meter. Queríamos saber que nos digan si o vamos a tirar ou nós, si se van contestar as alegacións do inventario de bens. Queremos saber se vai pasar como outro, que quedou no caixón, ou vaise contestar as alegacións sacar para adiante por cursía, sacalo adiante, porque para a secretaria, que era un documento que era esencial para as obras, para a tramitación, etc., pasou xa un ano que ainda estamos sin saber que se vai falar. Despois, hoxe chamoume unha persoa que xa falou con Ramón da Horta, non sei se puxo en contacto hoxe a tarde con vostede. Non. Por mí se iba a poner en contacto con vostede e dixo que preguntara se xa sabía que se ali se iban a asfaltar ou que iba a facer. Vale, despois vemos un decreto que é sobre a subvención nominativa, bueno, sobre o campo de fútbol, sobre a subvención da Xunta. Queríamos saber como vai iso, porque nestes momentos faise cargo o Concello según o decreto da alcaldía. Queríamos saber como está o tema da subvención da Xunta, porque se publicou na página web, pero ainda non sabemos como tal. E queríamos saber como está a licitación. Outro día estamos abrindo os sobres, vale que a Concelleira de Legales Deportes, e quería saber como estaba o campo, porque o equipo de fútbol apremalle que este listo canto antes para poder xogar, porque senón os xogadores non lle queren xogar no campo como está actualmente. E quería saber se a obra depuradora de Berrimes se está parado ou está funcionando, se está parado, porque está parada. Rematou? Dúas cousas simplemente, o resto contestaránse no seguinte pleno. As actas da Xunta de Concelleiros Delegados recollas a secretaria, que é a que está presente nesas xuntas de Concelleiros Delegados, e evidentemente usted pode solicitalas cando considere, non as recolle ningún concelleiro, senón o que é a secretaria. E sobre os co 20% que falta de Cabanetán, estáse precisamente esta semana, estábase tramitando coa Xunta os últimos datos que nos piden para conseguir ese 20% de subvención que falta para que o Concello non teña que coñer nada. O que pasa é que os plazos son os que son, e mentras tanto, para continuar ca licitación e non ralentizar, fixo un decreto de que o Concello no seu remanente os tiña aí disponibles. Para isto é para non paralizar e que siga canto antes o de Cabanetán. Independentemente deso, xa lle digo, esta mesma semana lle estaban pedindo aos traballadores municipais os datos para firmar ese convenio. Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitísimas grazas.